Reiterar as gracias aos compañeros da vosa presencia por estar aquí arroupando a presentación desta candidatura. Recomendante que eles, hoxe estamos aquí dispostos e preparados para gobernar o Concello de Cristán. E iso hai que agradecer a todos aqueles que participaron neste proxecto antes que a nós. Aqueles que empezaron a ver camiños, cando non había camiños, e que nos deixaron preparar as sendas para que nós hoxe puderamos transitar por elas de maneira máis suave. E temos que agradecer os nomes e apelidos a todos aqueles que, como decía, antes que nós abriron este proxecto. Por exemplo, a Luís de Cereu, a Serra, o compañero Serra, a Montes de Xariña, a Pichi e a Adrián Canosa, a Carlos Pardiño, a Xosé Manuel Pose, a Xerar Cancela ou a Andrés de Pouso, que fixeron posible que hoxe teñamos unha organización realmente forte e viva. Unha organización que é capaz de renovarse e incorporar valores como os presentes, como José Manuel Lorenzo, de Claura, como José Antonio Bermúdez, como Berteira Ramón, como Javier Cuns, como Mónica Martínez, como Patricia Molina, como Iván Pesende, como Alba Andrade e como Ana Pilar. Todos estes que acabo de decir agora son incorporacións recentes ao grupo político do Bloque Nacionalista Galego de Cristán. Entendemos que é unha organización que é capaz de cometer esta renovación, que é capaz de atraer nos tempos que corren esta forza para empuxar o proxecto de Negán. É unha organización moi viva e moi chea de futuro. É unha organización que pode permitir o luxo de manter en segunda liña a persoas tan válidas como Fina, como Orlindo, como Mancebo, o que é capaz de encargarse tarefas fora do grupo político a persoas da Valía como José Pacal ou como Olga. É unha organización que ten uns cimentos moi fortes e que está chamada a liderar o Concello de Cristán. Ainda que estas eleccións son as eleccións en que se vota a persoa, son as eleccións dos alcaldes, tamén é certo que ningún candidato ten a mínima posibilidade se non ten detrás unha organización potente como a que temos nós. Eu teño sorte de que esta organización que acabo de expoñervos sexa a que lle vai dar cobertura ao equipo que vai formar o futuro goberno do Concello de Cristán. Estamos preparados para asumir a tarea, sabemos que é unha tarea que representa unha enorme responsabilidade, pero saberemos estar a todas as circunstancias. Chegou a hora de que o equipo do BNG sexa o responsable de levar a cabo todos aqueles proxectos que levamos, algúns deles 12 anos reclamando, proxectos vitales para o Concello de Cristanco, e que desde o Concello o señor Plaga non soubo, non quiso ou non puido levar a cabo. Porque, como vos decía, chegou a hora de poñer a Cristanco en marcha. A mí comentaba un outro día un veciño, un inmigrante que leve 20 anos no estranxeiro e veñou xe de volta, vai encontrar o cantín totalmente cambiado, vai encontrar un traballo novo, vai encontrar cabana reformada, vai encontrar un proceso distinto, vai encontrar Malpica mellorada, pero vai encontrar o Cristanco tal que como deixou hai 20 anos que deu marcho para o estranxeiro. Entendemos que é unha situación a que hai que dar solución, que temos que traballar forte para que Cristanco recupere o tempo perdido e volva a estar á cabeza dos concellos da comarca. Imos facer un concello atractivo para vivir, dar de volta, como decía o compañero Vaspas, a perda de poboación que levamos sufrindo desde que o señor Plaga entrou no concello. Cando o señor Plaga entrou, éramos preto 12.000 veciños, faltaba moi poquinho para o sostenimento. Hoxe somos 7.000 veciños moi escasos. No censo do 2010, hai un ano e uns meses, éramos 7.165. Se temos en conta el 4% que levamos ao ritmo que levamos, hoxe estamos por debaixo dos 7.000. E o que é peor, que ben marchou a mocidade, porque non había oportunidades de futuro no Concello, e a traxedia hoxe en día é que ven que marchar xa os maiores, porque como non teñen apoio da familia nas súas vivendas, teñen que deixar as súas casas e irse para as poboacións veciñas, para onde están os seus fillos, para que os coiden, porque se tocan solos e porque desde o Concello non se posibilita
que teñen as axudas necesarias para que poidan vivir dignamente na súa casa. Imos de dar a volta a esta situación e seremos de novo un concello de acollida. Para iso, como dixen, teño o mellor equipo. Acabamos de ver un equipo de goberno para traballar arreo durante 4 anos. Traballo non nos vai faltar porque nos deixaron moito traballo. E digo 4 anos intencionadamente, porque vos sabedes que a táctica que está utilizando o nivel central é botar 3 anos sin mover palla no Concello e traballar 4 meses antes das eleccións. Entendemos nós que para solucionar os problemas do Coristanco son moi necesarios os 4 anos, moi necesarios. Desde logo é imposible solucionar nos últimos 4 meses. Formaremos un goberno na que a defensa dos intereses dos veciños sexa o norte da nosa actuación. Por outro lado, tal como víamos facendo o noso traballo no Concello durante estes últimos anos, na travesía, ao cabo dos veciños, no centro médico da Rolada, na autovía, cando vai no de Correos, os problemas de Correos temos porque non se actuou o xerente de Correos, cando se debatiu a lei do solo ou agora mesmo a lei de aguas. Nós podemos dicir moi claro, sempre defendemos os veciños do Coristanco. E faceremos nun goberno participativo e transparente, no que todos os grupos da oposición estén presentes nas mesas de contratación de obras sen ocultacións, no que os veciños participen na planificación dos proxectos a través dos consellos veciñais, con presencia de todas as asociacións activas dos concellos, tanto veciñais como culturais como deportivas, porque esa é a garantía de que se acaban para sempre calquera operación orquesta posible. Nun concello no que todos os veciños estean en pé de igualdade, no que todos teñen as mesmas oportunidades de traballar por o concello, e no que o fillo do alcalde teña exactamente os mesmos dereitos que calquera outro veciño, ningún menos, pero tampouco ningún máis. Un goberno que aproveite o potencial do concello de Coristanco. Ao noso entender, Coristanco ten unha forza de empresarios que son capaces de crear riqueza aínda en situacións adversas, ten unha situación privilexiada dentro da comarca de Bergantiños. Entendemos que esa situación non foi aproveitada debidamente para crear riqueza, para crear emprego e para facer que o Concello de Coristanco fora un concello punteiro na nosa comarca. Imos facer unha xestión económica rigorosa, coas contas claras e á vista de todos os veciños. E hai que ter en conta que no último informe da Diputación Provincial, a parte de xa coñecíamos nosa situación do Concello, porque levamos parecendo 12 anos, pero agora a Diputación Provincial a ratificar aquelas sospeitas ou aquelas certezas que nós xa tínhamos. E digo o informe da Diputación. Coristanco continúa con problemas de economía. Un remanente de tesorería negativo de 202.000 euros, que non é unha cuestión exagerada, son 30 e pico de millóns, é perfectamente asumible. É como operacións pendentes de aplicar o presuposto ata a elevada cifra de 1.195.000 euros. Isto, nun presuposto de pouco máis de 4 millóns de euros, representa prácticamente o 25% do presuposto. Estamos con 1.200.000 euros que ninguén sabe moi ben onde se gastaron, como se gastaron e quen nos gastou. Un presuposto que non é real e que en canto teñamos que facer frente a este 1.000 e pico de euros, realmente vamos a encontrar con un problema de xestión. Hai que decir, por outra parte, que debe ser o único concello de toda Galicia, non me atrevo a decir de toda España, que gobernando con maioría absoluta non foi quen de aprobar os presupostos ordinarios do concello. A día de hoxe, os presupostos teñen que ser aprobados antes do 31 de decembro. Pois a día de hoxe, ainda temos sin aprobar os presupostos e moito me temo vamos a pasar as eleccións sin aprobados. Non nos preocupa demasiado, porque será unha tarea que temos que coñecer nós cando cheguemos a este goberno. Entendemos que é urxente acabar con esta situación de descontrol na caixa de Coristanco, unha caixa que, según as últimas informacións aparecidas pola prensa, parece que todo o mundo mete a mano. Pretendemos que só